que se vinculaba efectivamente a unha cuestión de alegría. É dicir, o panorama é negro. Vivimos tempos duros. Ollo, eu creo que van vir tempos piores. Temos que estar atentos. No mes de setembro, outubro, é posible que se den circunstancias nas que teremos que estar moi atentos. Pódese dar por primeira vez en moitísimos anos a circunstancia de que en Galiza haxa profesores ou profesoras expedientados por cometeren o delito de dar aulas en galego na súa propia terra. É perfectamente posible. E temos que estar atentos. Pero eu xa vos digo que mesmo iso, esa posibilidade é síntoma de que este país está vivo e de que pode tirar para allá. Explícome. Desde que estes señores chegaron ao poder, aquí vivimos en Galiza as movilizacións máis importantes de toda a historia da nación na defensa da lingua galega. As máis importantes. Temos, efectivamente, máis de 4.000 mestres e mestras que asinaron públicamente e logo está entregado na Administración Educativa un documento segundatal, eles iban dar aulas en galego. E agora, se queren, que os represalen, que os repriman, que os expedienten ou que os voten fora de Galiza, como xa teñen feito tamén con nacionalistas deste país, por ese mismo motivo. Que o fagan. Pero o bom é que temos xente disposta aquí a dar a cara. E non somos 4. É unha parte moi importante e moi consciente da sociedade galega. Por tanto, teñamos presente sempre que formamos parte dun pobo maravilloso tamén. Castigado históricamente, sí, mas maravilloso, unha nación extraordinaria que nunca chegaron a tumbar. E mirad que levamos xeracións e séculos de negación, de anulación, de humillación. E aquí estamos. E aquí estamos. E eu creo que sería bom que nos quedáramos justamente con iso. Que formamos parte de todo ese proceso histórico dunha nación que é extraordinaria, dun pobo que non poden con ele. Eu digo que se nos mantemos xuntos, unidos e firmes nos nosos principios, con nós non pode ninguén, e non só non pode, sino que demais o noso movimento vai servir como auténtico motor de explosión para provocar nos diversos sectores da sociedade galega adhesión á causa de defensa do país, de defensa da lingua galega. Por tanto, para despertar máis conciencias que temos que facer na defensa desta nobre causa. Por tanto, máis nada, moitas grazas pola vosa atención. Parabéns, parabéns, parabéns aos premiados, parabéns aos esforzados amigos, compañeros e compañeras do Benega de Carballo e de Bergantiños, e seguir así, con ánimo e sempre adiante, adiante, sempre adiante. Moitísimas gracias.